Os xogadores do campus Ales Llorca deixaron por uns momentos as canchas de baloncesto do Pazo dos Deportes para chegarse á Deputación. Saúdos e bromas na entrada á Praza de San Marcos, onde foron recibidos polo deputado de Deportes. Sabemos que esta cidade está moi vinculada ao baloncesto, polo tanto agradecer ese traballo, os irmáns en Groba, a Ales Llorca que nos acompaña aquí, que, bueno, pois o seu paso por Lugo pois medrou esta semilla, non, deste campus que xa está máis que consolidado. Dende hai 5 veráns, o escolta esbreoganista comparte o seu xogo coas novas promesas do baloncesto. Estamos muy contentos de, en una situación difícil, haber sacado el campus adelante. El campus sigue creciendo a nivel de inscritos, cosa que estamos muy contentos. Y nada, dar las gracias también a todo el staff técnico que sin duda pues han trabajado durante mucho tiempo para que esto finalmente se pudiera llevar a cabo. En total, máis dun centenar de rapaces dende os 8 anos de idade están a participar dos adestramentos cun elenco de gran nivel. Chegados de todo o estado, 12 entrenadores, probador físico, fisio, xente persoal de apoio do campus, tanto como cuidadores como monitores, e o campus sigue medrando, tendo a Lugo como centro de referencia. O campus continuará ata o vindeiro domingo co apoio da Deputación.